Acaba de rematar o encontro de folk Lume na Lareira. Bueno, Julio, eres un magnífico presentador. Noraboa. Eso dilo ti porque me queres ben. No, foi fantástico. Señores, contraten este home. É unha auténtica maravilla. Bueno, como foi todo, Julio? Eu creo que foi todo ben, non? A máis é que foi unha mesturanza de folk gallego, o sea, galego, e despois tamén de Antonio Barros. Uns actorazos pero impresionantes. Dá gusto presentar un festival, seguro. O Cristo Cristini tenos a todos O alucinados. Cristo Cristini, eu estou aprendendo a tocar acordeón. O único que deseaba é que lle dera un ladrillazo nos dedos para poder tocar o mellor que ele, pero non há maneira. Porque que este home non sei que vai cos dedos, Baila por o teclado do acordeón, que é un fenómeno, Bueno, que decir de Ruibal, non? Ruibal xa nos ten... Hasta se disfrazou de muller para tentar o cura, Sí, sei. Bueno, a 50 euros a tirada, dicía ele. Bueno, pois foi precioso. Podemos facer un balance super positivo. Eu creo que sí. A máis é que todos os anos enche a platea. Eu non sei como fai, pero de verdad, a máis organizan os festivales é mundial. Moi ben. Pois noraboa, Julio, de verdad foi un placer estar contigo. Gracias a ti.